te miento, no te miento. Todo esto sucedió mientras te pavoneabas esperando un mundo mejor. Qué bien hablas, qué bien bailas, cada día lo haces mejor. Mira qué bien luce el justo cuando vive como un Que gustazo, que boas satisfaccións nos dá meternos no tempo de Onda Chicha, con Chicha Lovers, con Radio Líder Santiago, con Arde Música, con Garaxe Lan, con 15.000, que cada vez hai máis xente que se suma a esta iniciativa. Unha iniciativa que pretende dar protagonismo a bandas, grupos emerxentes que buscan pois, un oco pois, na radio, neste caso, na industria musical, en definitiva. Tamén fogar de festivais que se suma, xa sabía eu que me esquecía de alguén, Bodegas Lodeiros tamén, da Veiga, que é unha das últimas incorporacións, estivo por aquí hai pouco tempo nestes estudios responsables de Da Veiga, tamén compartían charleta co equipo de Chicha Lovers, tamén Da Veiga se suman a este formato. Na primeira edición de Onda Chicha resultou gañadora Lisdesia, estiveron aquí. Na segunda, Amar Amar, estiveron aquí. Na terceira, Why Not, estiveron aquí. E na cuarta convocatoria, o recoñecemento foi para esta banda que estades escoitando agora mesmo, Pulpa. Y un coyote te rescató. Ahora límpiate los restos, plato puesto y un tenedor. Estamos xa no Ecuador de Onda Chicha, 8 convocatorias, a banda gañadora a cuarta é Pulpa, charlamos agora con eles, xa estades vendo aqueles que nos seguides nas redes sociais en plano, temos dos componentes. E bueno, pois Onda Chicha vai culminar co Chicha Fest. Será o 13 de xuño na Sala Capitol, onde van a participar 3 bandas ou artistas gañadores destas convocatorias. Un deles, ademais, terá a oportunidade de gravar un EP nos estudos de Garaxe Lan. Así que temos que, penso, que dar a benvida a Sergio e a Nelson e Sergio de Pulpa, e os parabéns tamén. Benvidos, bos días. Hola, bos días, Bos días, gracias. Álvaro. Que tal? Que tal estades? Muy bien. Estupendamente. Contentos por pasar, estar dentro xa desta iniciativa de Onda Chicha? Por suposto, Sí. é unha honra. Aparte, houbo votación popular, houbo récord de votacións. Eso quere dicir que hai xa uns seguidores por aí da banda, falamos de banda emerxente, pero xa hai peña que conforma tamén ese outro lado das bandas, que é o público, non? Os seguidores, os fans. Sí, a ver, non é que teñamos miles e miles de seguidores, bueno. pero os que temos son fiéis. Son fiéis. Sí. Bueno, facedme unha presentación así, o primeiro párrafo da Wikipedia de Pulpa. A ver, así que resume un pouco todo. A ver. Pois Pulpa é unha banda que fai temas propios. Sempre se fixo así, nunca houbo versións. Pretendíamos estar na onda da música post-punk. Sí. O que pasa que cando gravamos nos dimos conta de que éramos un grupo indie. Nos pasou un pouco como os Rolling Stones, non? Que pretendía facer blues e ao final facían rock polo malos que era. Pois nos é un pouco igual. Sí. Tiñades unha pretensión así de son, supoño, polo que escoitades tamén, non? Influencias e demais, pero Sí. vos etiquetades a vos mesmos indie. Rock alternativo. Rock alternativo. Rock alternativo. Vale. A ver, foi moi influinte para a creación deste disco un sonido en especial que é o do Disintegration de The Cure. Vale. Pretendíamos facer un son bastante dos 80, pero levado ao moderno. Vale. Canto tempo ten Pulpa? As súas orixes son de? Pois eu penso que dende o 2024 existimos 24, Un par de como anos aí, como Pulpa, Pulpa. sí. Sí, Como Pulpa, sí. tiñamos antes outros proxectos xuntos. Somos colegas, pero Pulpa como Pulpa existe dende 2024. Vale, un par de anos buscando o seu oco. Quen falta aquí? Que outros membros ten a banda? Pois falta Berto, falta Berto que é o batería, Juli que é o baixista, Eric que é o último a incorporarse, que é un guitarrista. De onde é a banda?
Tengo unha nacionalidade específica ou Vamos a decir que de Narón. De Narón. Que De Narón. se ensaya e nacen as Naceu en ideas. Narón. Naceu en Narón. Pero Sí, sí, todos sí, vivimos aquí. De aquí para lá. Pero ensaios en Narón. Sí, Sí. sí, O sea, sí. cuartel general, Narón. Eso es. Bueno, viñades de outros proxectos, agora vos unides neste, xente xa con experiencia, estamos falando de... Home, claro. Hai veteranía aí agora, se nota, se Sí, nota a no ver, disco, sí. se nota na... Pero, claro, entrades no capítulo de banda emerxente, un par de... Sobre todo polo pouco tempo que dou tempo a facer en Pulpa nestes 2 anos, Sergio? Contame así cousiñas que marcaron un pouco este... Básicamente definir o sonido antes de chegar á produción. Moito ensayo, entón, Sí, sí. pero porque previamente xa existía outro proxecto no cual os temas, como había moitos temas, entonces xa cando se decidiu facer Pulpa, xa foi cando se levaron os temas ao que o estudo Isto e sí, todo, isto non... Claro, nós tiñamos unha retaíla de temas. Logo a produción, que en este caso foi por Guille Mostaza, entonces el xa decidiu, son todos temazos, pero son 2 discos. Claro. Entonces vamos a encaminar para que todo teña unha coherencia e xa nós, cando estábamos preparando os temas antes de chegar ao que é ao que é o estudo, pois nós tamén íbamos tamén definindo un sonido, porque cada tema te vai pedindo tamén unha sonoridade diferente, pero é verdad que falaba antes Nelson, non? Está ese disco de los Cure que realmente xa te está marcando un pouco a idea. Sí. Logo, na produción, pois de repente, pois hai unha visión moito máis amplia, en donde aquela raíz de aí xa define o sonido. O sea, tes un disco así como Biblia musical, un pouco isto é o... Sí, Son son referencias. Referencias. Sí, son referencias. Só dende o punto de vista do son. Claro, Un claro, sonido aí moi está. particular, sabes? Sí. Porque estaba por aquí, estábamos falando antes pola mañá, oye, que temos a Pulpa nun anaquiño escoitando as cancións que teñen por definilo así en termos de color, moita oscuridade, pero ao final hai un punto de luz. Sí, é o punto que pretendíamos sí, ter, non? É iso. Eu penso que é algo moi típico dos grupos post-punk dos 80. É algo que Hai se ve moito. oscuridade, hai... Sí, que son grupos que fan temas con acordes alegres, pero que ao final non sabes por que che son Son oscuros. crudos, sí. Sí. Tires voz, que non o dixen, Sergio Teclaos. Eso es. Quen compón? Como nacen as cancións de Pulpa? Mira, eu o que fago é premaqueto unha idea na casa e logo lla dou a eles e eles collen e a destripan. E me dan con ela na cabeza e digo, así no, vai ser así. Entendo que un boceto de algún estribillo ou incluso na sonoridade na música. Eu traio unha idea Sí, algo traballada. A idea de base, sí. Sí, sobre todo dende o punto de vista do sonido. Sí. Bueno, isto de Pulpa, Do son. alguna explicación terá o nome? Supoño Bueno, aí- que habería 25 Hubo unha nomes. retaila de nomes Unha hasta que ao retaila, final... claro. Sí. Levábamos un ano buscando nome e non encontrábamos E que nada. moitas veces é o peor, pero pasa Sí. bautizar algo é moi complexo. Está todo complexo. collido, non te podes chamar Nirvana hoxe en día, sabes? Entón, que pasou? Que chegamos ao estudio sen ningún nome. E chegou Guille e dixo... O sea, había proxecto, había cancións, había banda... Todo menos nome. Todo menos nome. E Guille colleu e dixo, vosotros os llamáis Pulpo. Por qué? Porque temos moitos temas como o que acabas de poñer agora, que en plan tutupá, parece que tocan con 50 Sí. con 50 Vamos, que parecía un pulpo. Sí, parecía un pulpo batería. E como o pulpo estaba collido, pois nos chamamos Pulpa. Vale. O Entendes? sea, un cambio aí de... Pero foi no propio estudio. Sí. Que tedes grabado? Un EP? Físico tedes algo? Todo nas plataformas digitais? Como... A ver, nós temos un LP. Temos un vinilo autoeditado que imos sacar agora. Un vinilo? Sí, temos un disco de vinilo editado. Se alguén o quere, que se poña en contacto con nós. Vale. Pero o que pasa é que ainda non o sacamos a venta, pero vai ser para pronto. Básicamente é o que temos. É o que nos deu tempo, oye, Bueno, non que está outro mal. vídeo Por tamén. eso digo, Non por está eso mal. digo. Sí, Por eso sí. digo. Por que participar neste tipo de iniciativas? De Onda Chicha, con un montón de xente. Éramos 3 ao principio, agora pues, xa 6, 7, 8 empresas, negocios, xente que suma e demais. Pero Por que eso- participar? Eso está estupendo. Para conseguir visibilidade. Como artista emerxente é moi difícil conseguir visibilidade e proxectos así que en principio parecen pequenos, pero non o son tanto,
porque ao final as ganas de traballar da xente que está detrás acaba facendo que sexan grandes, pois son dos poucos rayos de luz que un grupo emerxente ten aos que agarrarse para darse a coñecer. Entón, pois, mira, nos pareceu ben e nos apuntamos. Porque as plataformas que existen, na parte das plataformas digitais, de colgar, utilizar as redes sociais, entendo, para estou por aquí e demais, pero son moitos, o tema da música é un embudo, non? Só chegan ao final do camiño. Isto é un traballo da Virgen bendita. Ademais, é moi desagradecido, non ten nada que ver coa música. Moitos estamos bastante perdidos. Eu, por exemplo, o tema redes sociais non teño ningunha rede social. Coa nosa facemos o que podemos, basicamente. Claro, que agora hai festivais que forman parte do cartel, depende dos clips de escoitas que teñen. Claro. Aí está. Sí. Festivais de primeira orde e demais. Que, bueno, este é un rayo de luz, falábamos antes de oscuridade de luz, este formato. Hai podedes tocar, hai sitios para tocar, Narón, Galicia en xeral. Estivestes moito xa en directo nestes 2 anos ou que? Sí, o que poidemos, algún sitio queda. Sitio queda, pero a situación non é tampouco é a mellor. No, e aparte simplemente temos un sexto compañeiro que chamase Iva e o sétimo compañeiro chamase Pease da autopista. Entonces, claro, ter que tocar en Pontevedra e Vigo, pues supón eso, de repente que tes que contratar a 2 personas máis, non? Tendo en conta que ademais o mellor o bolo... Porque non axudas así para... Si hai, pero non son sempre compatibles coa situación laboral que ten cada un. E a parte, pois, non é tan evidente chegar a elas. Cuidado, que estamos falando de que son... que pos asumar, desplazarse por Galicia, mobilidade, a P9, máis o outro, en fin, é complicado, que para unha banda que ao principio son todo... É que é como unha pescadilla que se morde a cola. Xa non hai, é dicir, non hai un circuito moi bollante, é dicir, eu penso que pasou bastante factura a pandemia. Eu creo que tamén. Sí? Sí. A xente vai Notades menos... como un antes e un despois? A xente vai menos a probar cousas. En plan, vou ver ese grupo que está tocando a ver que, non? Antes era super habitual, por lo menos aquí en Santiago de Compostela. Sí. Martes, mércoles, xoves, a ver que va a ver... Pero tamén hai un factor que, claro, as salas xa non teñen tantos clientes, entón, que pasa? Que non te poden pagar un caché. Entonces, que pasa? Que elas, moitas salas... Alugan. Tes que pagar o aluguer e tes que conseguir sacar a pasta do aluguer máis a dos músicos a base de cobrarlle a entrada a xente. Ti como xente normal e corrente non vas ver un concerto se che cobran 10 pavos por probar, sabes? Eu tamén iso entendo. E iso afectou bastante. Mira, estamos escoitando Acto de Fe. Así soa, mira, escoitando. Hoy voy a emprender mi gran acto de fe. Os encontraré bailando al otro lado. Un amanecer tras la cuarta pared, inhalando vuestros alientos. La crisálida que siente el despertar del mundo que se mueve ante sus ojos. Ya nunca podré volver. Suena bien,
Muchas Suena gracias. bien, suena bien. Oye, ¿qué se sienta escucharse así por las radios? Un poquito de vergüencita, ¿no? No, que va, está bien. Suave. A verdad que suena moi ben. Moi indie este tema. Sí. Que o que falábamos antes, ¿no? Moi Que progresivo un pretende tamén. facer algo, pero despois empeza a sumar os ingredientes e soa así, simplemente. Sí. Naturalidade, ¿no? Ao final. Claro, sí. A ver, ten un componente un pouco progresivo. Este tema non é o típico Vai- ABC. Pero sí, é indie. Que se lle vai tal cual, facer, tal é cual. indie. Tío. A que cantades? Cal é a vosa reivindicación letrística? Depende das cancións. A ver, eu creo que o componente conceptual está máis no son e na continuidade dos... Ten máis unha continuidade sonora que lírica. Os temas, bueno, se pode falar falamos de moitas cousas, da pandemia, da actualidade, temos algo de protesta política, sen facer proselitismo, pero sí que temos algo de... Sobre todo temas críticos, que invitan a pensar un pouco, máis alá da caixa. E no tema político, que o que a pulpa lle inspira neste caso para modo crítica, entendo. Sempre que un artista grupo fala de política non é para Eu penso- aplaudir, senón para todo o contrario, non? Criticar unha actitude, unha forma, un... Sí, eu penso, pois, que Toda somos esta polarización. moi pouco especiales desde ese punto de vista. Eu creo que calquera cousa que todos sabemos que están pasando e que están mal, Sí. non? Que está Cando todo falas- el mundo de madre, en plan de... Pero todo moi exagerado, todo, en plan de crear problemas donde non os hai, e ao final a peña toma un partido de algo que nunca tuvo nin idea, e digo, tío, traballa e deixate de bobadas, que aquí, que dará hostias a todo o mundo, sin por qué. Sí. E basicamente é un pouco eso, dun lado e do outro. O 13 de xuño, Chicha Fest, hai oportunidade para disfrutar na Sala Capitol dun festi, dos 3 grupos, penso que estaredes por aí, tamén outra forma de visibilizarse, non? Estar nesa cita, nese escenario. A mellor de todas, que é o directo, non? sí, Para eso sí, estamos aí aquí, está. para eso estamos metidos nesto. Soades igual que... Pretendemos facelo. Metemos Sí? todo o que É temos como dentro para escoitar un soar CD? igual. Ou tedes algún No. outro complemento? Gusta vos... Ten a espontaneidade Sí. do directo, pero intentamos, a nivel sonoro somos moi puntillosos, queremos facer o que soa. Sí. Temos unha especie de toque con eso. Sempre que ven por aquí a xente destes 3 con pulpa 4 grupos, sempre lles pregunto pois esa outra forma de compatibilizar a música, sobre todo cando é un banda emerxente, cando, bueno, pois conforme vai avanzando todo, haberá un momento de decir, veña, música, só música ou en fin, supoño que compatibilizades esta historia con outros curros, non? Sí. No teu caso, Nelson? A ver, eu creo que é fundamental que exista a figura do músico non profesional, porque eu creo que todo o que se está legislando é para músicos profesionais e son unha minoría. A maioría da xente que estamos metidos na música, a maioría dos creadores, somos xente que necesitamos traballar para poder tocar, que é o que nos gusta de verdade. Que me dera poder ser Iván Ferreiro, pero non son Iván Ferreiro, entendes? Teño que traballar para alimentar a miña familia. Entón, pois, eso, imos tirando como podemos e facendo, bueno, eu creo, moitas veces máis do que se pode. Sí, non? É a reflexión, Sí. non, Sergio? Sí, porque por moito que queiras decir que te dediques a isto, en realidad vas tendo anos. Non podes ter o mismo ritmo de traballo que cando tiñas 20 como cando tiñas agora 49. É dicir, eu estou curtido tamén en 1000 batallas, pero chega un momento que o corpo pide papas tamén. Pode ser en isto, o sea, porque non é que teñas un grupo solo, que ao mellor tes que estar, porque non o mismo un artista que ao mellor ten que defender a súa carreira, que ainda así xa é moi complicado, a ter que ser músico, no cual tes que estar con 40.000 bandas, con 40.000 historias, en donde aquela, pues bueno, pues entonces... Pero a xente xoven tamén, Claro. Ti fas un concerto, che pagan 700 míseros euros e logo chega a declaración de Hacienda, chega un ostión por culpa dese concerto e te están jodendo a vida, A xente xove ainda máis que nós, E logo hai, Sí, bueno, sí, hai... Esto todo un mundo, de verdade. Ten que haber un cambio. Sí. Eu penso que isto é insostible. Son reivindicacións, que
presumimos da cultura, da música, parece que gozamos dunha boa saúde, pero ben é certo que se miramos pouco tempo atrás, había outra efervescencia. Aínda que hai grupos, aínda que hai ganas de tocar, aínda que temos que vanse poñendo de moda estilos, que si o tradi agora, que si a música urbana, que si noutro tempo máis o rock e demais, pero en Galicia, afortunadamente, temos un montón de bandas consagradas, outras que están saindo, outras que relucen, vamos, que ganas hai. Sí. Falta esa outra plataforma que coide un pouco esta historia, ¿no? Eso que se bota en falta. Sí, eu creo Anda que que non sí. hai bandas, anda que están, bueno, simplemente con Onda Chicha estamos descubrindo un montón de talento, aqueles que pasades a criba, pero outras moitas que quedan aí que esperemos que tamén vaya pasando por aquí, porque hai moito talento. Sí, claro. De estilos variadísimos, Sí, sí. De todos os dende o estilos. folk máis todos- clásico ata o thrash metal. O sea, Sí, sí, hai de todo. Hai moita sí, música. notades que A ver, que es no que garaxe galego hai un montón de bandas cando erguemos a persiana, sí. hai hai moitísimos grupos, pero hai relativamente pouco público. Iso é o que notamos. Moita oferta, moitas bandas moi boas, especialmente a xente xoven, que é xente que xa... Hai unha camada no Milla que veñen con É a xeración da información. Non Sí. pode... Eso no... Sí. Pasavos algún nome pola mente Ahora así. non. Why Not mesmos. Nós temos coincidido con Why Not. Sí, con Why Not, es verdad. Sí, Temos sí, sí. feito concertos e Sí, son rapaces boísimos, sí, boísimos. Son Sí, hai talento, Son hai talento. rapaciños, Sí, sí, 20, pero bueno. non sei cantos Mola, lixeron mola. que tiña. 20 Sí, aniños se sí. suben ao Son escenario. do 2000 pasados xa. Sí. 2005, cual. Eu que non sei se hai unha pérdida de a ver que pasa. Un pouco esa cousa, non? Que ti ibas a un concerto tal. Bueno, pues vamos a verlo. Es decir, o parroquiano que vai ver concertos, independientemente de quen vai a tocar, non? Entonces, eso sí que se bota moito de menos. Mudou, sí. Claro, porque eu lembro que... E foi ver bandas que nin idea. Pero así de veces todo o mundo, eu creo que nos vivimos eso no que te ibas a calquer pueblo por lo que foira e de repente te enteras de que hai un concerto ali. Eu incluso recordo de a última hora de repente enterarse que íbamos a tocar, isto hai moitos anos con outras formacións, e ocurría eso, que de repente se enteraron pola volta que había un concerto e de repente todo Dios deixou para ver o concerto. Vale, tamén era gratis, pero si es verdad que te podías pirar cando quixeras e a xente non marchaba, porque quería ver eso, e a mí me ten pasado como consumidor tamén, de achegarme a un sitio, e incluso pagando tamén, dicía, bueno, non sei isto que va, pero, joder, de repente unos descubrimientos impresionantes, non? Entón, agora non sei, Eu creo que había menos algo de nostalgia. Había menos saturación. Hoxe en día poñendo Spotify tes toda a música do mundo, a xente xa non ten ese rollo de a ver. Bueno, sei cambio de plans, ou mellor, tal, non o sei, Claro. pero que hace esa pérdida de paixón pola música, de ir a cegas a ver, a escuitar Sí, de algo. descubrir. Claro. Sobre todo Mira, por descubrir. exemplo, por poñer un exemplo, hai quen cuida moito, por exemplo, eso é o Jazz Filloa en Coruña. Por exemplo, o oído do jazz é algo... Afortunadamente hai pequenos, grandes Pero locales curioso que manteñen no esa oído do esencia. jazz eso non ocurre, es decir, eso se mantén, es decir, que vou o mércoles, por qué? Porque hai concerto, punto. Porque sabes que te vai a molar, etcétera, etcétera, e tal, ¿no? O Arume aquí, que excepto os luns eso teñen es. música todos os días Sí, en sí, directo. Ou sabes que sin a borriquita de Belén aquí Tamén, en Santiago, tamén. non sei Héroes. quen toca. Esos son héroes. Sí, verdade? Claro, Son claro, claro. héroes, sí. Entonces aí sí que voto, non sei, o sea, si nos poñemos a citar ahora locales, yo que sé, es que collo o coche e me largo ahora mismo a Arca da Noé porque sei que aí vai ver calquer cosa que va a estar impresionante, ¿no? E entonces beso que aí todavía se mantén un pouco esa curiosidade o parroquiano que se chega e tal, ¿no? Entonces non sei cantas cousas ponense realmente, pero sí é verdad que perdín esa, o sea, que se perdeu, é verdad que citei un montón de locales, pero coño, creo que citei 4 ou 5. Non creo que haxa solo 4 ou 5 locales en Galicia. Entonces, que no. claro, ¿no? Entonces os recordo que había esa cousa e eu, a verdad que sí que voto de menos eso, ese atrevemento a ver que pasa. O sea, decir, tío, pues non sei, si nos poñemos no xeito económico, pues mira, tío, pues 2 copas menos, non fastidias. É dicir, si nos poñemos en ese eido, pero eu que sei, eu creo que hai entre pereza e ao mesmo tempo, pues que simplemente non hai. Outras costumes. Outras costumbres, sí. sin máis. Como vai gañando terreo tardeo a noite en determinados Sí, aspectos, non sei, pues tamén, o sea, non sei, a música mudou como a escoitamos, como a vivimos, como a sentimos. Sí. En fin.
Imos a escoitar outro temiña xa para despedirnos. Simplemente, pois eso, agradecer novamente a evidentemente a 15.000 compañeiros, Ar de Música, Garaxe Land, que tamén o Cañador poderá gravar un EP neses estudios maravillosos aquí en Santiago de Compostela, non Sancho, non moi lonxe de aquí, da Veiga, Bodegas Lodeiros, Fogar de Festivais, esta iniciativa que nace pois dunha conversa coa xente de Chichalovers que están en mil fregaos. Penso que nestes días, bueno, oxe, ides gravar ali o acústico, non? Sí, imos agora mesmo. Agora para ali. Bueno, un bocata de risión salí, xa sabedes, non? Chicharróns aí con esta xente e agradecidísimos que o gallá nos volvamos a ver, o gallá cheguen concertos en Santiago de Compostela, estamos no tempo de programación local ou na nosa contorna para que nos enviédes o cartel, compartir nas redes, empezar a sumar, que isto non quede nunha entrevista en un Onda Chicha, que quede unha comunión con todos os grupos que estáis participando para que teñades esta emisora como referencia agora de poder catapultar na nosa humilde modo de facelo, pois eses directos, esas novidades que veñan, vale? Esta é a vosa casa dende agora. Eso sería hostia, moitas gracias. Sí. Podemos hacer un pouco de promo tamén, que temos 3 datas por aí, non? Por favor, veña, Sí, va. Temos Pois feito. feito. Veña, temos unha data en Santiago de Compostela. Sempre Pero non quero meter a pata, a ver. A ver. A ver, o 2 de maio na Sala Moon, Vale, cun grupo de Madrid que se chama Bisonte Blanco. vale. Grupazo. Eso hai que ir velo. Namun o... Que día? 2 de maio. 2 de maio. Despois, bueno, na ponte aí, pum, 2 de maio, Salamún. Sí. E de momento estamos tamén baraxando certas fechas pola zona, pero aínda non hai nada claro. Nas redes sociais, busquen Pulpa por aí, que Exacto, que aparecerá. en Instagram. Onde vos gustaría estar? Así, un soño destos de banda, un soño de, pues mira, pues aquí neste festi, neste concerto, tocar aquí. Creo que tocar compartir rollo cartel guai. con el que sei. No Madison Square Non sei, a mí estar de xira é o que está. Hai que voar alto, hai que voar alto. No, a ver, pois Estás mira, vendo, non? Pulpa. calquera festival Madison. de Galicia así En calquera. está moi Pequeno, guai. mediano, grande. Está moi para guai, arriba. tío. Galiza para os festivais de música é a hostia. Hai uns pouquiños, Sí, hai, a verdad sí, que sí. pero bueno, tamén é a nova forma de conseguir público novo. Porque as salas non vai xente. Aínda que sexa 5 da tarde, 6 da tarde, que moitas veces algúns grupos poderían ter outro horario, non sei. Pois Vale que se iban de emerxente, pero outro Sí. día derrapas no festival no Son do Camiño. Unha hora demasiado cedo para a xente que empeza a mover ese grupo. é un pouco a idea de que o propio é peor que o de fora, non? Si lo é tamén, que estiveron ás 5. Vamos, que non todo o mundo pode tocar a mesma hora, pero... Sí. A ver, claro, é que se tes un festival no que traes a, eu que sei, Miley Cyrus ou... Bueno, Katy Perry está, non? Ou Katy Perry, está claro que Katy Perry non te vai dicir non, mira, toco antes que derrapas. Ás 6:30 da claro, tarde, vou ¿no? tocar ás 6:30. Que despois entón, vou a comer a catedral, non, sí, está claro. é un festival igual demasiado grande para Pero bueno, hai outros moitos, hai outros Sí. moitos. Augusto, estivestedes? Moi a gusto. Hoy un placer, de verdad, soades moi ben. Ahora que ya consigues hablar, ímonos con Isa. De que vai? A ver, presentade un pouco. Metédenos na canción. É un pequeno mensaxe de positividade de cara ao futuro. É un tema que lle pues compuxen mira. ao meu fillo. Oh. Entón, Sí? sí. Canto tempo ten? Agora xa ten 5. Fixo 5 fai pouquiño. Así que un tema de sentimento. Sí, sí, Bueno, sí. pois, E queda todo. Como se por chama? Para dedicar ya. Noa. Noa, para ti. Graciñas, Pulpa. Graciñas. Moitas gracias.